63 edición da Feira do Viño do Ribeiro. Viño, vida e paixón por un momento tan especial no que estamos vivindo unhos días máxicos na capital do Ribeiro. Pero cando se fala de viño non é só moita xente que chego a ver unha botella de viño, bebo viño, o viño ven da uva, pero, ollo, para ter unhas boas viñas hai que ter unha boa maquinaria agrícola. E para iso temos unha empresa de referencia no Ribeiro como é Maquinaria Crispín. Estamos co seu xerente Manuel Crispín dentro dunha empresa que co paso do tempo vai camiño dos 100 anos case, non? Bueno, estamos rozando os 80 anos. O maestro ainda anda por aí e, bueno, foi o que instaurou a maquinaria no Ribeiro. Unha maquinaria que é máis necesaria que nunca, verdade, Manuel? Home, a mano de obra escasea moitísimo, entonces ou unha de dúas, ou metes maquinaria para adiantar o traballo e economizar tamén. Ti levas toda a vida na empresa, unha empresa puramente familiar, que puro Ribeiro, puro orgullo, estás en Leiro, que se sepa claramente. Aí. Dende Leiro para toda a comarca do Ribeiro, contanos un poquinho como foi avanzando o mundo das vides. Bueno, o cambio foi lento, pero bueno, vai con paso firme e hoxe estamos moi ben instaurados tanto no tema da maquinaria como o viño, que aí está a feira con eses 60 e pico anos, non? Entonces, hai que loitar. Máis de 60 anos de historia da Feira do Viño do Ribeiro, 63 anos, e vos cunha presencia moi potente aquí, porque a vosa marca representa calidade, unha marca como Estil. Sí, bueno, nos somos o servicio oficial para a comarca do Ribeiro de Estil, que este ano tamén eles fan 100 anos de loita e de mercado. Pero, bueno, estamos falando tamén que a maquinaria partiu de unha base para desarrollar o que é o viñedo. Maquinaria Crispín, pois aí está meu pai aí, que, bueno, empezou coas primeiras cavadoras, as primeiras sulfatadoras, os primeiros tractores, e todo eso ahora se veu modernizando, evidentemente, e ahora xa estamos empezando con máquinas controladas por GPS e moitas cousas, máis que van vir en pouco tempo. Falamos incluso de inteligencia artificial no futuro. Sí, eso xa está aí a volta da folla. Eu acabo de chegar ahora da India estuve vendo cousas que están aí a un paso, é dicir, que non é que en Francia se están usando, ahora mesmo tamén estuve en Jerez e vin ali un par de tractores xa dominados por ubicación GPS e demais. Eso está aí a volta da esquina. Falamos desa maquinaria que tamén se foi adaptando ao novo concepto de viñedo. O viñedo que tiñamos fai 50-60 anos non ten que ver co viñedo de hoxe en día. Non, hoxe estáse transformando, pero, o sea, é bestial, o sea, que pasa? Claro, todo depende da economía. O viño, pois, sí, está salindo moi ben, pero bueno, a xente que busca, digamos, diversificar, non? Diversificamos sempre con un bo viñedo que temos no Ribeiro e con unha boa maquinaria. Algo que queres engadir dentro desta entrevista? Bueno, nada, nos aí estamos loitando coas máquinas, ahora xa estamos moi introducidos con sistemas de máquinas en batería. O sea, con o tema de batería xa non tes que andar dependendo do tema combustible. Bueno, aí estamos en Leiro, aí tamén estamos nas redes sociais, e calquera cosa aí estamos. Pois aquí temos Manuel Crispín, responsable xerente de unha empresa única familiar como é Maquinaria Crispín, servicio oficial Estil para toda a comarca do Ribeiro. Despois tamén dominamos tamén moito tema de fumigación para dar sulfato na viña, que é o que máis enreda, digamos, que te absorbe tempo, como ahora mesmo nestas fechas con as humedades e demais, as plagas, aí é onde se genera a uva, non? E despois ven o viño, e agora a feira disfrutala. Disfrutamos da feira porque antes hubo que cuidar o viño e para eso temos unha maquinaria, repetimos, maquinaria Estil, servicio oficial do Ribeiro con Manuel Crispín. Amigos e amigas, tempo para continuar con algo de música, algo de publicidade, algo de promoción, como non.
de Si Radio Ourense, a porta de Galicia, a emisora que máis se escoita en todo o entorno ourensán. Moitas gracias, Crispín, e seguimos en vivo e en directo.